ese juez guapo. Vete conmigo, cariño. Dame un segundo, no me muevas, saca del... Espera, Perdón. espera. Sí, espera. Ven, sí. A mí me gusta mirar así. Xente que ten unha discapacidade que se supera. Exactamente, Porque despois cando eu estou mal digo, pa, isto non que ser de vicios, sabes? exactamente. En Vigo está o club de baloncesto Anfico, que é de silla de rodas. Ah, E a moita xente, bueno, hai xente que lle falta así un pé, ou unha perna, ou unha a rodilla para baixo, así. é que ao señor Teodrigo faltalle unha perna. E recordo unha vez que fomos ao centro, fun con un deles e levaba unha perna ortopédica. Bueno, non era perna ortopédica, era o enganche, que fai así como unha cruz, saltaballe o rapaz de aquí para baixo, da rodilla, claro. Entón levaba como un enganche, así, unha especie de ferro, en cruz, e a xente quedaba así mirando para ele. E decía, a ver, claro, todos vamos a ir para unha caixa, que máis che dá que che falte algo, non? Vale, vale, no pasa nada. Pero igual. Sí, yo así, a ver, antes a mí me parecía